a actividade agraria e gandeira como produtora de alimentos é básica para calquera poboación. Non podemos seguir permitindo que digan que dá igual que aquí desaparezan agricultores e gandeiros e que eses alimentos xa se traerán de outra parte do mundo. Vemos que isto coloca a población nunha gran vulnerabilidade. Ás veces cerranse fronteiras, ás veces pasa algo nesa outra parte do mundo, un problema sanitario como nos pasou agora, e pon en perigo algo tan importante como é a alimentación. Entón, nosotros aquí temos que protexer moito a agricultura e a gandeiría, porque son moi importantes para a población e é moi importante para xestionar o territorio, para que non haxa incendios. Ademais deso, temos, eu creo que a sorte de poder ter uns alimentos de primeira calidade, que son moi importantes para manter a saúde, non? Entonces, con eso todo, temos que buscar medidas para apoiar as persoas produtoras para que eses alimentos cheguen á poboación, pero para que cheguen tamén á poboación nunhas condicións na que o precio pagado ás persoas produtoras seña xusto e o precio que pagan as persoas consumidoras tamén seña accesible, porque tamén estamos nunha situación de crisis económica importante, de xente que perdeu o emprego, entón non podemos seguir permitindo unha cadea alimentaria que ás veces supón un incremento entre o pago en orixen ao que chega ás persoas produtoras de un 400% de media en produtos agrarios e un máis dun 200% en produtos gandeiros. Temos que buscar que todos eses mercados locales que hai nas localidades se facilite que haxa produción no entorno, que creen traballo, que creen riqueza e que se poida chegar con eses produtos á poboación, que os comedores escolares, que as residencias, que os hospitales, como prioridade, compren eses produtos producidos en Galicia, non veñan alimentos de miles de kilómetros con todas as emisións que se poidan xenerar á atmósfera de gases de efecto invernadeiro e por aí, porque todo ese produto que ven de outra parte do océano e por aí, pois son moitas veces grandes emisores e focos tamén de contaminación, non? Ou todos eses incluso impactos que poda haber a deforestación de outras partes Ahora estáse comentando que o propio coronavirus pode ter bastante que ver coa destrucción de hábitats e de ecosistemas en zonas de grandes bosques naturais. Pois nós temos que cuidar a nosa terra e producir aquí en gran medida, pois eses alimentos que a población necesita. Eu insisto que diante desta necesidade que temos de xenerar riqueza, a agricultura e a gandeiría son elementos importantísimos para poder xenerar esa riqueza, pero hai que apoiar a xente que vive na actividade con condicións xustas e coas, un pouco medidas que necesita, non? E pode xenerar moito emprego e proporcionar eses alimentos saudables que necesita a poboación.